datos publicados polo Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente en relación co peche de granxas no ano 2015 no sector lácteo galego. Para formular a pregunta, ten a palabra o señor Sánchez García. Ben, imos a falar de cuestións medibles, senón de poesía, de palpar o rural. Señora conselleira, as súas políticas objetivamente destruen o sector primario. Hai un dato demoledor sobre os efectos destas políticas. Cando o Partido Popular chegou en 2009 ao Goberno da Xunta de Galicia, había 71.600 persoas ocupadas no sector da agricultura, gandería, caza e silvicultura. En decembro de 2015 só quedaban 45.000. Máis de 25.000 empregos destruídos neste sector agrogandeiro e forestal, o 35% dos empregos que había cando chegaron. Unha reconversión silenciosa que non ocupa portadas, pero que é moi importante para este país e para o seu rural. Tamén facemos referencia nesta iniciativa aos datos sobre peche de explotacións lácteas no Estado español. O 70% das explotacións de leite que pecharon no Estado español son galegas, señora conselleira, e non é casualidade, xa que todos os datos do sector lácteo de Galicia son os peores do Estado dende xa hai demasiado tempo. Xa hai demasiado tempo que os gandeiros galegos cobran por debaixo dos custes de produción e, polo tanto, moitos deles teñen que pechar ou someterse a situacións verdadeiramente dramáticas. Un fracaso do goberno da Xunta de Galicia que deixa tirado os gandeiros ante unha situación gravísima, un goberno incapaz, irresponsable, desaparecido e que, aínda por riba, responsabiliza sempre nas súas declaracións os propios gandeiros da situación que viven. E nos preguntamos, señora conselleira, que valoración fai acerca destos datos? Tuvo algo que ver as políticas do Partido Popular na Consellería acerca da ocorrencia destes datos, señora conselleira? E máis alá deso, que lles pode ofrecer aos gandeiros ante a próxima primavera e ante esta situación? Que medidas vostedes lles poden ofrecer, ademais de contradiccións, ataques a elles mesmos, inconsistencia, desorientación, eludir a responsabilidade, a súa incapacidade? Vostede decía fai pouco nunha entrevista na Radio Galega que non se prepararan para o escenario da finalización das cotas. Vostede falaba de controlar a produción, de regular os mercados, pero se vostedes hai menos de 2 anos apoyaron todo o contrario na política agraria común, señora conselleira, vostede debía de responder a 2 cuestións moi sinxelas. Que é o que fixeron mal para que estemos nesta situación, se é que teñen algunha responsabilidade nunca asumida por vostedes, e que é o que van a cambiar para que esta situación non siga así? Prégolle que fale en serio, prégolle que conteste, prégolle que conteste por respecto aos gandeiros deste país e que diga claramente cal é a súa responsabilidade nos datos do pasado e que van a cambiar para variar esta situación. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez García. Ten a palabra a conselleira do Medio Rural.